Ben, pois nada. Reitero, saúdos manifestados antes por Roberto. Vamos intentar iso. Vou intentar eu que a miña moderación sexa o máis ágil posible, dar voz a que as persoas que están convidadas. Como indicaba pois Roberto na presentación, esta primeira mesa é sobre distribución, e é sobre distribución pois creo que basicamente por dous motivos. Por un primeiro motivo que referiu Roberto, porque foi un foco que non podemos abordar no primeiro encontro, porque unha persoa finalmente dese ramo non puido estar, mas ao mesmo tempo foi unha cuestión que apareceu en varios momentos, tanto na intervención das librerías, das editoras, intervencións desde o público, unha cuestión, non, que apareceu en diferentes momentos e que se considerou que era unha cuestión importantísima. E despois, creo que o outro motivo que nos obriga a ter esta mesa é que aquí, non, no campo académico, sabemos moi pouco sobre distribución e queremos saber máis. De alguma maneira, todos os outros procesos que teñen que ver coa cadea do libro, non? Produción, diríamos, creativa, etcétera, produción editorial, incluso comercialización, bueno, podemos ter acceso a algún tipo de dados, de información, a algún tipo de conocimiento, bueno, en algúns casos limitados, mas no caso da distribución, é decir, aí hai como esa parte da cadea que temos demasiadas dúbidas. Entón, estamos aquí para falar disto, non? Entón, pois temos como tres persoas convidadas e vou nas mencionar na orden en que van entrados, non? Temos en primeiro lugar a Antía Arcibais Xuncal de Arnoia Distribucións, que é, diríamos, a distribuidora de referencia no ámbito galego e non só no ámbito galego, a distribuidora, diríamos, de referencia ao nivel estatal, incluso con proxección internacional, etcétera, que acumula, non, unha grande parte desta parte da cadea do libro. Entón, pois, o que esperamos un pouquiño, Antía, pois, que nos expliques que é Arnoia Distribucións, como funciona e cal considerades que vos, non só a vosa, diríamos, función, senón en xeral deste ámbito da distribución, vale? Sabemos que é unha cousa importante, pero queremos, non, ter un actor privilexiado para saber un pouco máis. Mas claro, queríamos tamén ter un pouquiño acceso a esta parte da distribución tendo en conta outros actores, non? Que están antes, diríamos, na produción editorial e que están despois, non, na comercialización, etc. Non? Para iso contamos, en primeiro lugar, con Laura Sáez, que foi unha persoa que nos acompañou xa no primeiro encontro, é verdade que desde o público, mas con a participación pois, activa, con unha serie de ideas que nos gustaron e nos chamaron a atención. Pois Laura, traductora de formación e de profesión, e unha das responsables pois, de Patas de Peixe editora, que claro, comparando con Arnoia, non, é como temos aquí un modelo, diríamos, de industrialización claro, non, dunhas marxes e unhas dimensións significativas, e temos Patas de Peixe, que é outro modelo que parece que está agora en riba da mesa, que é un modelo máis de escala pequena, procurando unha certa rede máis sustentável, etc. Vamos ver como, en fin, que ideas e que debates poden sair aquí neste foco da distribución. E finalmente, pois, teño todo o prazer en presentar a Pablo Couceiro, non? Que ven en representación da histórica librería Couceiro, fundada pois hai casi 6 décadas polo seu pai Xesús Couceiro, forma parte, non, pois, dunha segunda xeración que agora está a tomar conta dese negocio, e o convite a librería Couceiro e representado, como digo aquí, por Pablo, tamén o pensamos un pouco para ter, porque este encontro ten que ver con dar unha perspectiva actual, non? En que momento estamos, pero pensamos que Couceiro tamén nos pode dar unha perspectiva histórica, non? É dicir, podemos saber, non, como estamos, non? En termos de distribución, comercialización, pero tamén podemos saber de onde vimos e que perspectivas un pouco de futuro parece que están aí a carta, non? Entón, esta idea pois, de diferentes perspectivas que entendemos complementares ou a veces incluso pois, direi conflictivas, non? Pero, defendendo cada un diferentes posicións e intereses, creo que aquí queremos saber máis, creo que esta é a idea, non? sobre distribución. Como decía Roberto, pensamos nunhas intervencións iniciais, uns 15-20 minutos, onde cada un considera ou expón aquilo que
que considera máis significativo, e despois temos, serían 15 20 minutos, pois, sobre unha hora ou algo menos, intervencións iniciais, e outra hora para abrir, conversar, preguntas, etc. Pablo dicía, mas non traía nada moi preparado para esa intervención inicial. Claro, o que lle dicía a Pablo, si consideras que na tua intervención inicial só queres falar 5 ou 6 minutos, pues 5 ou 6, porque despois seguramente terás oportunidade na parte de preguntas e respostas. De acordo? Entón, creo que Antía, un pouquiño que tínhamos planificado, que faga esa primeira intervención, entón tal vez, Laura, non sei se podes trocar. Vale, pensaba que era eu, estaba aquí toda... Sí, sería Antía primeiro. Vale. Nada, vou deixar isto aquí. Non sei se dá para... Eu estaba toda disposta, xa. Nada. Isto queda así. Aquí aparece así, pero ali xa se ve. Vale, pues sí. Vou pasando neste, sí, pasa. Sí. Perfecto. Cando queiras. Sí. Escoitaseme ben? Sí. Vale. Bueno, bons días a todos. En primeiro lugar, gracias pola invitación e por ter a oportunidade un pouco de contarvos máis sobre a nosa parte do sector do libro. E, bueno, vou vos falar un pouco do que é a nosa empresa, Arnoia, e despois, se teredes calquera dúbida, pregunta, se me queredes parar no medio, porque a veces é un pouco complicado explicar do que ti ben sabes e que os demais te entendan, non? Entonces, bueno, se tendes algunha dúbida ou calquera cousa, me parades. Bueno, nós estamos en Ponte Caldelas, no polígono industrial, en Pontevedra. Tampouco que estemos moi lonxe, estamos aquí todos cerca. Vale. Arnoia nace no 88, vale. Evidentemente, pois este ano fai 38 anos. Distribuímos libros, papelería e xogo didáctico. A nosa idea é ofertar ás librerías todo o que poidan necesitar. Non todas as librerías traballan con material escolar, pero hai moitas delas que sí, ligadas ao libro de texto. Entonces, a nosa filosofía sempre foi esa. As nosas instalacións, sin que non foron estas, nos nacemos nunha nave pequeniña en Vilaboa, en Pontevedra, e pouco a pouco fomos ampliando. Estas instalacións que vedes en esta imaxe son unha parte importante delas, están automatizadas e foron inauguradas no 2021, casi en plena pandemia. Actualmente contamos con máis de 250 traballadores, máis ou menos a cifra media durante o ano, e temos máis de 10.000 clientes. Para nós, clientes significan librarías, pero non só as librerías de referencia, como Couceiro, sino outras máis pequenas de barrio, que ao final, elas tamén precisan de acceso a un catálogo amplo de stock e con un servicio rápido para poder competir con el gran enemigo, ¿no? Amazon, en este caso. Para atender esos puntos de venta, nós temos presencia comercial, digamos, en todo o Estado español, ¿vale? Incluindo, pues, Canarias, Baleares, e, bueno, que aquí non mencionamos, pero Portugal tamén. Vale, nós somos un grupo de empresas, aínda que Arnoia é a matriz, ou a máis importante, colgan dela, por diferentes sinerxias empresariais, outras moitas que podedes ver, non? Seguro que a moitos de vos sonan as librarías Nobel ou a editora Cumio. Bueno, pois nos intentamos cubrir necesidades en todas as partes do sector, non? Ser local, aínda que así sona un pouco extraño, ten dúas funcións, vale? Unha páxina web a consumidor final e outra é
dar apoio a librerías independientes que queiran montar páxinas web xestionándolle todo o que sería a parte administrativa e de desarrollo informático, que a veces sea máis complicada, pues, intentando con un precio razonable, ¿no? Para que todo o mundo teña acceso a unha páxina web. Bueno, Cumio estuvo bastantes anos, non vamos a decir parada, vamos a chamarlle aletargada, e retomamos a súa, bueno, como decir, a súa operativa, pero con un fin moito máis claro e ambicioso, que é realmente ofertar libros de calidade en galego, sí, pero tamén en outros idiomas, e dar a conocer ou potenciar editoras galegas fora do mercado galego. Vale? ADL é a nosa distribuidora en Portugal. Non vou entrar moito en detalle. Interleo é a nosa comercializadora para editoriais en exclusiva, presta unha atención un pouco máis especial a aquelas editoriais coas que traballa, atendendo pois en grandes contas ou en librerías máis grandes que teñen un tipo de venda diferente. E, bueno, como xa vos comentei, Nobel é a nosa rede de librerías, está composta actualmente por 28, son librerías propias e franquicias. Vale. Hasta aquí, se tendes algunha dúbida, xa vos digo que me podedes parar. Vale. Como vos comentaba, na foto que veíades ao principio, temos o almacén dividido, por así decirlo, en dous. Un almacén un pouco máis convencional, ou máis manual, e un almacén robotizado. O almacén robotizado ten capacidade para uns cerca de 8.000 palés e 42.000 caixas, vale? en apartado que, bueno, son mini loads, que son robots máis pequenos, moito máis rápidos e áxiles, cunha filosofía de traballo diferente que a mercancía veña ao operario en este caso. Vale? Con isto agilizamos tempos e realmente nos dá a posibilidade de servir máis rápido as librerías, que ao final é o noso obxectivo. Temos un tercer silo baleiro para, vamos decir, pas medras. Vale? E esta é a parte convencional. Temos capacidade para outros 3.000 palés e pois 30.000 ubicacións de picking, que é o que vedes nesa imaxe. Vale. Nós sempre nos definimos a nós mesmos como unha empresa, unha distribuidora sí, pero que é para nós unha distribuidora? Nós temos que prestar servizos de calidade tanto ás editoras como ás librerías. Pero cada un ten os seus requerimentos e as súas necesidades propias. Entonces, nós que ofertamos ás editoras coas que traballamos? O almacenamento o stock, vale? Ao final, ter un almacén propio, supón unha serie de costes entre seguros, persoal, bueno, pois ao final, se ti o podes centralizar ou ter en este caso nunha distribuidora, hai unha serie de aforros importantes para as editoras. Presentamos e colocamos os libros en grandes contas e en librerías máis grandes, nas pequenas tamén, pero as grandes contas teñen un tipo de venda un pouco diferente. Se necesitan máis visitas comerciais, un seguimento máis concreto, e teñen outras necesidades diferentes que hai que atender. Temos canles de redes sociais, vou a ser bastante, non sei se me chamaredes, bueno, bastante potentes, temos bastante alcance, tanto nas redes típicas como en mail marketing, e iso intentamos dar visibilidade a editoras máis pequenas, títulos o mellor menos coñecido,
a María Oruña ou a Pérez Reverte o conoce todo o mundo, pero hai outros títulos que tamén hai que pôr en valor e hai que facer un esforzo extra. Damos servicio tamén dropshipping, por si non sabedes o que é que imaginadevos que vos pedides un libro nunha librería que ten unha páxina web. Se a librería tuvera que pedilo ela a súa propia librería e despois mandárvolo a vosa casa, se incurrirían en un montón de costes que, pois, o mellor, en moitos casos non paga a pena. Nos damos un servicio que, vale, ti tes un libro que tes que mandar a unha dirección concreta, un cliente teu. Bueno, pídeo, nos mandámoslo directamente desde Arnoia, pero o cliente nunca se enterará de que sale da Arnoia, porque vai cunha caixa estándar e coloco da librería. Entonces, ao final, para o cliente final da librería, é como se fora un pedido que sale da súa librería de confianza. Damos un servicio de entrega en 24 horas, incluindo nas principales illas Canarias. Recordo que cando chegamos a Canarias e decíamos que, ostras, podemos servir en 24 horas, casi se reían de nós. E, ao final, pois, conseguímolo porque temos unha teima personal de que, ao final, o máis importante é que as librerías reciban o que necesitan o máis rápido posible para poder competir. Tamén ofertamos distribución digital, tanto e-books como audiolibros. Temos montada toda esa operativa diferente que está a disposición das editoras, e retractilado, etiquetado, colocación de faixas, xestión de mostras, pois para autores, para colaboradores, todo eso tamén o facemos. Vale, que ofertamos ás librarías? Pois, ademais de atención cos nosos comerciais e cos nosos compañeiros de atención ao cliente, tamén ofertamos servicio de dropshipping á librería, como vos comentaba antes. A entrega en 24 horas é algo que, bueno, si... Ai, perdón, desculpade. Desculpade. Si vos comprades online, ao final o que quere a xente que lle chegue o antes posible, non? E para poder competir o comercio local, para poder competir cos grandes actores do mercado, pois é preciso ter esa axilidade. Acompañamos as librerías en cada fase, pois desde a apertura hasta o traspaso, toda esa vida. Como vos comentei, damos a posibilidade da creación dunha páxina web propia para cada libraría a un coste moderado, e enviamos material promocional feito por nós na casa sen coste de ningún tipo, pois desde cartelaría, marca páxinas, o que a veces se nos ocurre. Vale. Pensamos que é importante destacar a nosa páxina web tanto para librarías como para editoras. Na nosa páxina web entran diariamente unhas 5.000 librarías diferentes. Eso dá unha visibilidade importante a todo o que se cole, vale? Sin embargo, podemos, digamos, diferenciar as campañas ou diferenciar todo o que poñamos por idioma. Entonces, cando as librarías en Galicia directamente ven cousas diferentes que as librarías en Cataluña, por exemplo, porque ao final os seus intereses non son os mesmos. Hai libros en Galicia das editoras que temos que potenciar de outra maneira. Dentro dese apartado, as editoras poden ver toda a información detallada, desde o stock que temos, o que colocamos nas librerías, as vendas, toda a información que necesiten. As librerías que obteñen traballando coa páxina web teñen un catálogo actualizado 24 horas ao día, que non descansa os 365 días do ano, con máis de 250.000 títulos en stock. Creo que hai alrededor de unhas 600 ou 700.000 referencias creadas,
Entonces, non só libros, pero a gran parte son libros, vale? Poden traballar completamente ou de maneira moi autónoma coa páxina web, dá todo tipo de información sobre albarás, facturas, próximos envíos, todo o que precisen saber. Ademais de que poñemos pois eso, catálogos, campañas, información de interese, prácticamente se cambia a diario. Vale. O libro galego e o galego para Arnoia sempre foi a cultura galega sempre foi un eixo importante para nós, vale? Nos apostamos polas editoras galegas, aínda que a veces para nós signifique unha reducción da nosa rentabilidade ou do noso marxe. Nas nosas librarías, Espacio Lector Nobel, temos un amplo catálogo de títulos en galego. Temos unha sección en galego, pero tamén os títulos en galego están donde corresponden, pois se é en novela negra ou se é en filosofía, pois aí tamén están, porque non temos por que ter unha sección única. A nosa páxina web está en galego, e a nosa documentación e comunicación comercial tanto coas librerías como coas editoras, pois, contratos, operativas, todo se realiza en galego, evidentemente, coas editoras e coas librerías galegas, e ademais facemos un seguimento especial de todos os títulos en galego, é dicir, para nós é importante que esos títulos teñan visibilidade nas librerías. Ao final, un libro que non se ve ou que non se topa é un libro que non se vai a vender. Vale. Gustaríame dedicarlle, uns minutos a unha fundación, neste caso, unha fundación familiar, que nace, pois a verdade que fai pouco tempo, é bastante reciente, que é a Fundación Xistral. Temos, e digo porque somos parte, ten como fin a defensa e a promoción da cultura galega, vale? Do libro galego sí, pero tamén o noso objetivo é moito máis amplo, moito máis ambicioso en ese sentido, vale? Me gustaría destacar a campaña que fixemos hará uns meses, campaña de Moito por Ler. Ese 8 ten un significado e é que só o 8% dos libros que se venden son en galego. Pensamos que é unha cifra ínfima para realmente o catálogo disponible que hai. Entonces, invitamos a reflexión e ao debate de que podemos facer para tornar ese número en outro un pouco máis diferente. Disculpe, é unha fundación que nace da propia empresa. Non me quedou moi clara a relación. Sí, o sea, a dirección da empresa forma parte da fundación, vale? Aínda que non está vinculada, digamos, somos... Estruturalmente non. Estruturalmente somos diferentes. Nos próximos meses estará disponible un portal para o libro galego. O obxectivo deste portal non é un portal de venta, non é unha páxina web para venta de ningún tipo, sino para a difusión e a información do libro galego. E aquí é onde explico a diferencia. En este portal nos gustaría que estiveran todas as editoras galegas, sean ou non distribuídas por Arnoia. Pensamos que ten que ser un portal global, en este caso, e que aporte esa información e difusión aparte das condicións comerciais ou das operativas empresariais. Vale. Bueno, como entendemos que era unha mesa de traballo, fixemos un pouco os deberes e, bueno, xa que Isaac fixo a introducción de que despois isto tería que convertirse nun debate, bueno, pois traemos 3 propostas
que pensamos que son importantes. Gustaríanos, e bueno, creo que estamos no sitio adecuado, ¿no? Propor formar unha mesa de traballo conxunta, tanto distribuidoras como librarías, como editoras, para identificar problemas, oportunidades e realmente, bueno, poder propoñer proxectos que impulsen o libro galego e que nos axuden a tornar ese 8% en unha cifra bastante maior. Pensamos que as editoras teñen que apostar pola digitalización dos títulos en galego. Ao final, isto aporta, nun mundo tan digitalizado e globalizado, aporta accesibilidade e visibilidade a esos títulos e as editoras. E tal e como fan en outras comunidades, Cataluña ou Euskadi, pensamos que é importante que a hora de obter subvencións por parte da Xunta ou dos ministerios, un requisito sea ter como mínimo un 25% do fondo en galego. Si nos queremos impulsar a cultura galega, o idioma galego e o libro galego como última instancia, pues algo máis teremos que facer, non? E hasta aquí. Moi ben, pois moi agradecido, Antía, pola clareza. Creo que aquí temos varias cousas, tomando notas, posíveis preguntas para despois, etc. E tamén, pois agradecido por axustarte o tempo, porque foron 20 minutos mallados, o sea que de momento vamos aguantando aquí o horario. Laura, pasas aquí ao teu lugar. O listón moi alto. A manter o tempo. Deixa algo para parte de despois. Creo que tes os documentos. Era isto que querías? Sí. Vale, xa te mena xa. Moi ben. Bueno, bos días a todas. A ir aforrando o tempo. Moitísimas grazas por convidarme. É super importante ter esta mesa. Este lugar xa o ano pasado me parece, xa o dixen 1000 veces, que é fundamental que teñamos unha mesa transversal e que moi poucas veces se dá. Vale, xeralmente quedamos as editoras que as editoras, as libreiras que as libreiras, pois así, pois isto é bastante único e creo que é do máis importante, vale? Bueno, creo que antes de nada, para que esta mesa que propuña Antía, que é fundamental, pero creo que é moi importante que teñamos todas as que traballamos no sector do libro para que queremos facer libros, non? Se non partimos desa pregunta e desa máxima e temos que ser moi autocríticas e dicir, eu pa que estou nisto, non? E a partir de aí onde podemos construir. Bueno, eu presento-me antes de nada, son Laura de Patas de Peixe. Bueno, Patas de Peixe nace en 2008, Patas de Peixe son eu son, bueno, son traductora e empecé traballando para outras editoras, por pura curiosidade do proceso do libro, decidín facer un libro, despois faz outro e ao final, pois mira, hoxe atopome cunha catálogo de 35 libros que non sei moi ben que facer con eles, porque Patas de Peixe é un laboratorio, vale? Non é unha empresa. Isto permíteme, agora vou quedar super ben, pero bueno, nesta pregunta original, para que queremos facer libros? Para facer pasta, porque moita xente sempre di nestes foros, bueno, aquí non estamos a hacer dinero, sí, aquí hai moita pasta que se move, moita xente fai moito carto, o libro é 1% do PIB de España e hai carto, vale? E se queres, atópalo. Hai outra posición, está no libro para facer cultura, non? A min o libro é o que canaliza a nosa relación ca cultura, entón estamos aquí única e exclusivamente pola cultura. Despois hai unha posición intermedia, non? Que é dicir, a mí me gustaría facer cultura e con esa cultura pagar o alugueiro e sobrevivir, non? Que aí estamos, bueno, imos ver agora quen estamos, non?
as tres opcións son lícitas, é dicir, non hai algo bon e algo malo neste mundo, non? Pero creo que temos que ser moi honestas con quen somos, é dicir, eu traballo para facer capital ou traballo para facer cultura, e iso é fundamental, e se nesa mesa non temos isto claro, é moi probable que quen está para facer cartos se beneficie de quen está para facer cultura, é dicir, é moi difícil que cheguemos a un entendemento e se non partimos todos do mesmo obxectivo final. Que queremos conseguir, que queremos que a nosa produción editorial modifique a nosa sociedade ou queremos que o noso produto editorial nos beneficie económicamente, e iso é fundamental, temos que telo sempre en conta. Partindo disto, tamén vou dicir que, obviamente, eu, que me considero unha investigadora, unha persona curiosa do mundo da edición, montei esta editorial a modo de laboratorio. Isto vai me levar constantemente a contradicións. Cando Patas de Peixe era eu soa, eu sempre dicía, pois, abajo con las subvenciones, la literatura tiene que vivir por sí misma. Agora que teño unha persona empregada, digo, bueno, igual alguna subvención es necesaria, ¿no? Porque, bueno, en fin, cando asumes responsabilidades e tes que pagar nóminas, pois, é diferente, ¿no? A todo isto non somos clientes de Arnoia, vale? Entón sempre miro a Antía, pero está de todos tranquilos que nos sin Arnoia non sobrevivimos e Arnoia sin nós probablemente tampouco eides ver agora por qué. Entón somos necesarios, pero, bueno, unos somos contingentes e outros necesarios en este mundo, ¿no? Bueno, entón, como vos digo, Patas de Peixe, pois temos 30 e pico títulos, sírvenos para ver un pouco como está o panorama, e eu hoxe vou falar dunha forma totalmente como se fose Michael Jackson en Thriller comiendo palomitas, ¿no? Vou falar de todos os sectores e aquí vai haber para todos, incluída para mí, ¿no? É importante tamén que partamos un pouco de saber de cal é o ecosistema editorial, ¿no? Hai infinitos informes que para mí son super divertidos e apasionantes de datos que nos dan a ver un pouco como está o panorama do mundo editorial e en España, bueno, en xeral, sempre se di, é un sector en crecemento, facturou tanto, non? Sempre os informes son financeiros e se considera que é moi boa noticia. Antes nos congratulábamos de ai, que bon momento o libro, pois non, é un sector en crecemento, é un sector que dá beneficios, é un sector que sí que está en ascenso, pero iso é unha boa noticia? Pois depende. Cal é o noso obxectivo? Facer pasta ou facer cultura, non? Pois a nivel pasta, pois sí, é unha boa noticia que un sector crezca. Hai que ver a costa de que. Sería interesante cruzar estes datos financeiros dos informes das federacións de editores e do Instituto de Estatística e tal, con informes de niveis de lectura e con informes de niveis de devolucións de libros, que son fundamentales. E eu creo que estes estudos cruzados non existen, vale? Solo existen informes bastante, pois eso, baseados nos números. Canto máis se fixo, canto máis se tirou, canto menos se tirou, canto máis se medrou, non? Pero, bueno, vamos a ver algúns datos clave importantes antes de comezar ningún tipo de debate. Pois que é un sector que está en crecemento, leva crecendo un 5%, uns cuantos anos, cada ano, véndense os libros, o 55%, a metade do mercado, véndese a través de librerías e grandes superficies, vale? De todas as vendas que se fan, aproximadamente a metade fanse de forma directa, editorial consumidor, e a metade a través de distribuidora. As distribuidoras venden a metade, o sea, os datos son moito máis específicos, 58,35, pero non nos importa para aquí. O que nos importa é que a metade de todos os libros que se venden, véndense a través de distribuidora. Que editoriais van a poder vender directamente? As grandes, as que teñen un equipo comercial. Que editoriais dependemos de distribuidora? As pequenas, que non podemos ter un equipo comercial, vale? Entón, digamos que a distribuidora é a mediadora de toda a canta editorial pequena hai, non? E de que falo cando digo grande e pequena? Pois mirade, aquí tedes este cuadro para ver un pouco en España. Vedes que hai empresas que facturan, non sei se isto está por comunidades tamén, sí, as grandes se consideraría as editoras que facturan entre 6 a 60 millóns de euros ao ano, que en España vemos pois que de máis de 68, bueno, isto é que é super divertido para mí, pero bueno. Despois hai editoriais medianas, ¿no? As que facturan entre 2 e 6 millóns, e despois están, bueno, para min xa facturar 0,6 millóns xa sería mediano, pero bueno, e despois están as pequenas, ¿no? Que facturan entre nada,
medio millón de euros ao ano, e logo estamos as que facturamos en negativo, que somos nós, non? Patas de peixe. E nada, vamos a falar sempre a partir de agora en clave de grandes, medianas e pequenas, vale? Para que saibades de que falamos. Ben, ui, que non é aquí, que é aquí. Vale, pois... E en canto ao emprego? Bueno, pois as pequenas representamos o 30% do emprego de todo o sector. Eso quere dicir que as pequenas, bueno, como vedes, somos as máis que hai, porque así como hai 8 grandes, pero hai 500 pequenas, e esas pequenas concentran o 30% do emprego do sector. Desas editoras, de todas, o 31% das editoriais pertence a grandes grupos editoriais. Cantas editoriais hai en España? Bueno, na asociación hai asociadas unhas 800, pero a asociación considera que hai, a raíz do ISBN, que hai como 1000 editoras máis. Entón, haberá 2000 selos editoriais en España. En Galicia andará polos 47, 50 asociadas á AGE, o mellor haberá, pois ponlle, eu que sei, 20 máis, 30 máis, non sei, 80 selos editoriais, non, máis ou menos. Pois deses 800, o 30% pertence a grandes grupos, e en Galicia pertencen a grandes grupos o 50% das editoras, vale? Isto de pertencer a un grande grupo quere dicir que non eres libre, que as túas decisións comerciais e económicas dependen dun grupo máis grande. Canto se publica ao ano? Pois en España publicáronse 85.000 títulos. Bueno, isto en moi xeral son datos de 2023, pero todo isto, imaginade, un pouquiño en ascenso, sumándolle un 5% cada ano, pois así. 85.000. Deses 85.000, 60.000 foron en papel, que é o que nos interesa, vale? E deses 60.000 libros, máis ou menos o 40% publicaron as editoras grandes e as pequenas o 34%. Vale, vedes a importancia das pequenas. As pequenas achegan moito emprego e moita variedade de catálogo, vale? Porque en proporción aportan máis variedade de catálogo as pequenas que as grandes. Sempre non nos interesa, tal. Linguas, pois no Estado español o 76% do castelán, o galego é o 2,1% da produción. É a máis pequena de todas as linguas cooficiais. Cousa que antes estaba o galego por riba do euskera, pero ahora, pois, polas políticas que temos, van cambiando as cousas. As políticas xurden efectos. Outro dato importante, os títulos vivos. Os títulos vivos, eso quere dicir que hai que diferenciar entre as novidades, que son os libros que salen cada ano, estos libros de usar e tirar, ¿no? E despois os libros que van quedando e vanse vendendo todos os anos. Eso quere dicir que unha editora ten que estar sempre repoñendo eses libros, porque son os libros que se demandan e son os libros vivos, vale? E o catálogo. E o catálogo é o que lle dá un pouco sentido a todo isto. O catálogo son os nosos libros de referencia, os libros que liches ti de pequeno e que llevas ler aos teus fillos e que os seus fillos llevan ler aos seus fillos, e son os libros que xeneran un diálogo interxeneracional que para min é o que vehicula a cultura e é o que é importante, vale? Entón, neses títulos vivos en catálogo é importante saber que as editoriais grandes teñen un 12% de libros vivos en catálogo e as pequenas teñen o seu 50% de libros vivos en catálogo. Ese quere dicir que as editoras pequenas afinan máis. As grandes publican moito, pero repoñen menos, e as pequenas pois publican menos, pero están repoñendo constantemente o seu fondo, vale? Entón, as pequenas xeneramos fondo, as pequenas xeneramos o que eu considero que é culturalmente máis valioso, vale? Bueno, facturación, como comprenderedes, quen factura máis? Pois as grandes facturan máis, as pequenas facturamos menos, non? E todos os grupos van medrando neste crecemento do 5% do sector, pois dentro dese as grandes medran un 25%, as pequenas medran un 10%. Iso quere dicir que hai unha acumulación da riqueza. O sector medra, pero quen medra máis son as grandes, quen medra menos somos as pequenas, que, como digo, polo que dixen ata agora, xeneramos máis valor social, cultural, non económico. Ben, bueno, por materia aquí non me vou meter. E despois, ratio de ventas, o que decíamos antes, ratio de ventas, pois sí, desviándonos un pouco.
os datos do galego son os peores da península das linguas cooficiais, vale? Solo se vende 8 libros en galego por cada 100 habitantes. É bastante dramático, pero eso entraremos despois. Entón, que pasa ca nosa empresa? Vale, vou expoñer agora rapidamente un Excel, porque tamén me parece moi importante que vexades que si imaginade que agora cada unha de vos pois descubrides que tedes unha editora dentro e queredes sacar un libro, non? Pois o máis importante, o primeiro que hai que facer é esta cousa tan bonita que se chama escandallo, decía Rafael, escandallo, é un escandallo. Pois isto é os datos do libro, é dicir, agora queredes facer un libro, pois tamén é moi importante saber a que gastos nos enfrentamos e que beneficio vamos a ter con o noso libro, non? Moi rapidamente, non escoitademe máis a min que a Taua, en la que a Taua nos axude, pois dice, pois primeiro vou facer un libro, ai, que caro, porque mira, teño que pagarlle a imprenta, teño que pagarlle a correctora, teño que pagar os arquivos, si teño que pagar dereitos, teño que pagar a traducción, teño que pagar a maquetación, e entón, aquí fixen 3 escenarios, non? Si fago 500 copias, sáleme por 2.000 euros, si fago 1.000 copias, sáleme por 4.000, e se fago 1.500, sáleme por 5.700, non? Entón, en función, aí ter que ir axustando a tirada, non? Joe, que se fago 500, podo vendelos, pero que sáleme carísimo. Se fago 1.500, sáleme máis barato, gasto máis carto, pero tamén logo terei máis beneficio. En fin, e entón, e se os vendo todos, pois mira, quedanme 5 euros por cada libro e demais. Pero tú daste conta de que ti non podes vender os teus libros, porque ti non podes facer libros, chamar a todas as editoras, ir co teu coche a repartir os libros, é inviable, non? Entón, dis, pois necesitamos unha distribuidora. Chamamos a unha distribuidora para que nos coloque os nosos libros en toda Galicia. Por que a necesitamos? Queremos chegar a máis lugares, queremos que as librarías poidan traballar en depósito, porque claro, ese é outro problemón que temos, as librarías non é como calquera outro produto que ves nas tendas, unha tenda de informática, compra os seus ordenadores, os paga a fábrica de ordenadores e logo vende, se non os vende, comeos con patacas. Os libros non, chegou o depósito a España e chegou para quedarse. Isto só pasa en España, non pasa en outros países, vale? Bueno, en España e en outros países, pero aos países que non o teñen vailles mellor. E iso quere dicir que as librarías aceptan todo, venden o que venden e as distribuidoras permítenlle despois devolver, vale? E despois as distribuidoras devolvénolo a nós. Pero bueno, ao final, como as librerías queren traballar en depósito, pois hai que traballar en depósito. Entón, para eso necesitas distribuidora. A distribuidora promociona o noso libro e iso, hai moitas librarías que ao final, pois, elles máis cómodo traballar en depósito e traballar con unha distribuidora ou dúas que con 400 editoriais e venga a factura e non me pagaste e tal, é máis complexo, non? E poste na cabeza da libreira e dis, pois, con razón, prefiren traballar con distribuidora. Moi ben, e chega o contrato da distribuidora. Como funciona? Pois chega a distribuidora e dixe, vale, eu distribuo o libro, vas a ter sitio na nosa web, vas ter sitio todas estas cousas, pero isto cuesta dinero. Entón, ímonos quedar co 50% do PVP, a metade do teu libro, do que custa o teu libro. E despois vas ter que pagar a maiores por certos servizos especiais, que se a campaña de Nadal, que se queres sair na nosa revista, que se queres... E despois non che vamos a pagar a mes vencido, vamos che pagar a 90 días. O que vende hoxe vou che pagar dentro de 3 meses. E despois, sabes que pasa? Es que deixamos 40 libros na FNAC que chegaron os nenos en Nadal e se rompieron todos. Te los vamos a devolver e quedas ti con eles, non asumimos. E dicen, e ademais que, pois, unha cousa importante. Tes que traballar en exclusiva con nós, non podes traballar con outra distribuidora, porque se estás con nós non podes estar con ninguén máis. No caso de que teñas aquí un bestseller, non podemos entre distintas... E entón tú, que non che queda outra, pois dis, pois vale. E ademais tes que agradecer moito que alguén acepte distribuirte, e isto non o digo con retranca, é moi difícil que hoxe en día unha distribuidora acepte o teu produto. E que pasa aquí? Pois que entramos, as editoras pequenas, entramos nun proceso de dependencia bastante perigoso, porque o que vos ensinaba aquí no noso Excel maravilloso, non? Vimos no noso libro que se sacamos 500 exemplares con distribuidora o beneficio sería de menos 0,6, pero se sacamos 1.500 exemplares o beneficio é de 1,8 por exemplar.
Entón, claro, contratamos a distribuidora, pero bueno, logo vemos que no hipotético caso de que vendésemos toda a tirada, despois de todo este traballón, a un libro que costa 16 euros, PVP, sacaríamos 2.000 euros de beneficio, non? Pero que adoita pasar? Nos estamos asumindo un risco, pensamos que un libro se vai a vender, pero que unha distribuidora representa tantas editoras que solamente che dá unha ventana duns 15-20 días para presentar a túa novidade. E se non vendes toda esa tirada neses 15-20 días, que empeza a pasar? Que progresivamente esa novidade, porque dixo moi ben Antía, nos colocamos os libros nas librerías. Colocar non quere dicir vender. Eles colocanche os 1.500 libros, pero nos danlle promo mes e pico. E despois, cando acaba esa promo nesta presentación constante de novidades, o teu libro en 15 días esqueceuse, por moito que ganaras o premio Paquito Pérez, da igual. E empeza a volver de volta, vale? Entón, estes cartos que tú fixeches, que xa lle pagaches a maquetación, a nómina, xa non os tes, e venchen libros de volta e tes que devolverlle os cartos á distribuidora. Entón, que che di a distribuidora? Muller, non me devolvas os cartos, fai outro libro. Ah, bueno, pois fago outro libro, sacas outra novidade, volves a echer as arcas, volves a quedar en débeda. Unha débeda lixeiramente superior a que tiñas originalmente. Sacas outro libro. Así entramos todos nunha cousa enfermiza de novidades, non? E entramos nunha relación de dependencia como nos coas eléctricas, como vimos o lunes, non? Que pasa cando hai problemas? Pois que desaparece, porque tú xa asumiches a dependencia da distribuidora, pero que logo a maiores, como editora independente pequena, tes que asumir un montón de cambios e problemas das editoras pequenas, que vos vou resumir aquí brevemente, pois hai que asumir cambios no ecosistema a nivel macro. Por exemplo, hai 2 anos houve unha crise de papel que se triplicou o precio do papel e foi unha faena. Ahora, nos antes, por cuestións de dereitos, hai algúns títulos que temos que facer en China, de repente non nos podemos facer porque es que agora ninguna editorial che trae o barco ata Barcelona, traencho ata Hong Kong e logo tú te buscas la vida. Nos non temos comercio exterior, nin sabemos nada do tema, por temas de geopolítica internacional, non? Logo, como editora pequena, nos somos 2 persoas, e nos 2 persoas temos que ser comerciais, facer a administración, a publicidade, xestionar subvencións, xestión administrativa, control de facturación, almacenaxe, é dicir, ao final faz de todo menos facer libros, que é unha desgracia. E logo temos que asumir gastos que non achegan valor engadido. As editoras pequenas temos unha serie de gastos como cotas de asociacións, protección de riscos laborais, comisións de banca, programa de facturación, protección de datos, páxina web de mantenimiento, non vos vou botar, pero é un dolor a de cartos que se van por outro lado, non? E despois a maiores esta dependencia da nosa distribuidora. Ben, é isto normal? Non, isto non é normal o que pasa en este país ou en este estado, non sei. E vou vos poñer aquí un exemplo, unha comparativa dun informe que atopei bastante interesante. Fixados, en outros países, temos aquí Letonia, Luxemburgo, é raro, é o único estudio que atopei sobre devolucións, vale? En España estáse devolvendo o 35% dos libros que se publican, é dicir, eu si fago 1000 exemplares, teño que dar por feito que só vou vender 700 no mellor dos casos. Eso quere dicir que hai 300 libros que van a quedar almacenados. Que che ofrece a distribuidora? Por un módico precio, destruílos. Entonces, moitas editoriais entran nese círculo de pois destrúyelos. Eu, a unha distribuidora que temos en Madrid, dixen, no, mándanos de volta. Resposta, ai, mujer, e para que queres gastar tanto dinero? E eu, muller, porque non quero destruir os nosos libros, que resposta, me dixenlle eu, por unha cuestión de sensibilidade. Resposta, ser sensibles sale caro. Amigas, ser sensibles sale caro. E en outros países o tema este das devolucións, que dicía eu, pois anda por un 5%, que é o que debería ser. Isto de España é un desparrame. Fixademos, temos 47 millóns de habitantes, sácanse 80.000 títulos ao ano, hai un campo das 1.500 librarías, entendo que es dedicadas exclusivamente ao libro en papel, 50 distribuidoras en España, cando en estes outros países o campo de estudo é moi pequeno, vale? Habería que compararlo ademais con países máis similares, habería que facer este estudo con Italia, con Francia, sería moitísimo máis revelador, pero bueno, isto é o único que atopei, que vemos que en outros países hai 2, 3, 5 distribuidoras, que hai 50. Tamén hai moitísimas máis editoras e o nivel de evolucións é un espectáculo un pouco extraño que ou lle metemos
ciencia e academia e estudamos o que está pasando e podemos planificar, o si no, esto es un pouco el mercado amigo, non sabemos un pouco por onde vai pasar, pero todos intuimos cara a onde vai, que será a propia economía quen regule todo isto. Ben, que provoca todo isto? Nada, vou calar xa, vale. Simplemente, que se nos pedía aquí nos deberes, das accións ou estrategias que pretendes implementar, que facemos? Primeiro, estudar os datos. É fundamental, por eso, gracísimas plataforma do libro galego por existirdes, porque é moi difícil atopar datos fiables. Como vos digo, os informes da Asociación de Editores baseanse única e exclusivamente en datos económicos. Logo están os índices de lectura do uso das bibliotecas, para min creo que é o máis revelador e que nos di, porque unha cosa é o que se vende, pero a min o que me interesa é o que se lee. Estamos lendo, porque antes falábamos tamén hai que producir, non pode ser que o 8% sexa o libro galego. Eu digo, mira, pois se ese 8, polo menos, o único que temos seguro que se os 8 libros en galego que se venden, lense, sabes? É unha realidade, é o único bo dese dato do 8%. E non hai estudos de devolucións, que para min o tema das devolucións é super importante estudalo. Por que non hai estudos de devolucións? Porque quen sabe as devolucións que hai son as librerías e as distribuidoras, e moi difícil meterse aí e sacar datos de empresas privadas. Tamén certo é que tampouco investiguei moito, pero dame que é difícil. Como editora, recomendo minimizar a dependencia das distribuidoras, regular ben as tiraxes e regular ben a produción, e ter sempre como mantra unha cousa que me dixo un impresor falando de ecoloxía nos libros. Me dice, mira, Laura, o libro máis ecolóxico é o que non se fai. Hai moito libro que non debería facerse e así, pois nada. Importantísimo, exixir desde as plataformas que poidamos unha serie de medidas legislativas que eu creo que sería pois eliminar o traballo en depósito das librerías, e aquí Couceiro me va a matar porque eu creo que é o que está salvando a moitas librerías, o traballo en depósito, pero eu creo que se non se traballara en depósito non habería esta avalancha de novidades e as libreiras poderían ser libreiras, poderían funcionar como farmacéuticas, ler o que lles entra, seleccionar, mediar, non? E logo creo que sí que tería que haber unha forte aposta pola ecoedición. A coedición é un movimento que está comezando agora, que traballa o libro, todo o círculo do libro desde o comezo ata o final, tanto materiales, logística, e fai moito, afonda moito no tema das tiraxes e na destrucción de libros, non? Porque realmente moito falamos da fast fashion, pero o fast publishing é un problema, e en este país cada vez vai ser máis, non? E, por último, temos que potenciar os elementos que equilibran todo este ecosistema. Sempre hai unhas boas bacterias e virus que comen toda a morralla e fan deso cousa boa e tal, e en este caso, quen son os elementos que equilibran? Pois as bibliotecarias, as mestras de mestras, a crítica inexistente en este país, non? Unha mellor legislación, e todo isto axudaríanos. Que pasa? Que estes elementos equilibradores aquí viven moi en precario, non hai crítica, o traballo das bibliotecas nin se potencian desde as escolas. Bueno, xa falarán as bibliotecarias da súa realidade, pero eu creo que necesitamos potenciar moito ese cultivo bacteriano que nos axude a equilibrar este mercado tan tolo, baseado única e exclusivamente nos números. E concienciar na necesidade de romper esta burbulla. E aquí estamos, non sei, xa que rematei, como vou de tempo? Pasas uns minutos, pero bueno, vexo pues que estás acabando, pois xa está. Se fini, pois ala, veña. E xa non me movo, verdad? Vou quedar aquí. Sí, porque eu como non veño preparado. Vale, moi ben. Pablo Couceiro, cando queiras, do que traías pensado e do que futes apañando, pois O único que podo vai é dar. presentar un pouco quen somos. A librería fundada nos Pais no ano 69, nun barrio que quen coñece Santiago é moi emblemático, que é o barrio de San Pedro. E no 75 pasou a zona nova de Santiago. Desde finais dos anos 70 aos anos 80, meu pai sempre tivo unha teima, que é un comercio pequeno ou independente para resistir ten que estar especializado. El dentro do que podía ou coñecía, xa que nunca, el veu dun sector completamente que non tiña nada que ver co libro. El era un comercial que vendía máquinas de coser,
o sea, dun mundo pasou a outro completamente diferente, pero sí que veía desde ese mundo algo que foi o futuro, ao final. En Santiago, polo menos, a inmensa maioría, excepto unha ou dúas, están máis menos especializadas nunha temática, porque a única maneira de resistir ás grandes cadeas é a internet. El decidiu especializalo en galego a finais dos anos 70, primeiros dos 80, e continuou así durante moitos anos. Despois colleu outro local dedicado a libro de ocasión e libro de vello. Algo que comentou ela, eu creo que eso que decía de que un distribuidor había que destruílos, desde sempre, desde esta casa, dixemos que non había que destruílos, o que había que darles unha segunda vida, e o mellor é saldalos. Desde o momento en que no noso sector, no que nos incluyo a todos, nunca lle soupemos facer ver á sociedade que o libro é un produto barato. Eu sempre poño un exemplo, porque non son unha persoa que intente enfrentar un enfrentamento, pero púxeno porque cheguei a contestarlle, chamarlle a atención, porque veu unha muller co fillo á librería a por un libro de 8 euros. E o primeiro que me dixo foi: isto é carísimo, así estáis todos en el sector del libro, todos sois riquísimos, así non sei que, así non sei cuánto. Pero que me chamou, sin chamarme tal, chamoume de todo, hasta que eu lle dixen: bueno, vale, ahora voulle contestar eu. Eu xoguei ao baloncesto. Ese rapaz ten 12 anos. Eses tenis que leva costan 150 euros. En 4 meses ou os ten desfeito ou non lle sirven porque medrou. A contestación da señora é: pero son cosas diferentes. Digo isto para poñer en valor todo o proceso que ten o libro. Outro exemplo que a min me chamou, a máis me marcou e sempre o recordo, cando a librería fixo 50 anos, nós chegamos a un acordo con todos os centros de Santiago e a contorna que quixeran participar para ter encontros dos rapaces cun autor, con un editor, con un libreiro. E acórdome que un dos editores, que ademais é traductor, Alejandro de Ugin e Mugin, lle explicou todo o proceso, porque ele o coñece todo. E a miña gran sorpresa foi cando unha rapaza de 15 a 16 anos dixo: pero que entonces os libros son moi baratos. Eu dixen: xa me valeu. Todo isto xa nos valeu. E creo que todos desde o sector non... É que teñas que estar discutindo todos os días por un libro de 8 euros a unha persoa que, por exemplo, onde nós estamos agora, nunha zona eminentemente turistificada, que che veña alguén que se acabe de pagar 4 euros por unha caña e che veña a chamar cousas por un libro de 8 ou 9 euros ou por un libro de oferta de 3, creo que con eso xa dá pé a que as medidas veñen de base, xa non son casi medidas políticas, son medidas dos sectores sociais para facer ver a realidade do mundo do libro, porque o mundo do libro, meu pai sempre dixo, e cada vez estou máis de acordo que está moi adormecido con respecto á maioría dos sectores. Sempre vamos un pouco por detrás en moitas cousas, pero tamén estamos moi condicionados. E o primeiro condicionamento que ten que ver con algo que dixo ela, que é o volumen de libros que hai. Eu creo que é o único sector, no noso caso, por exemplo, temos unha persoa dedicada en un 80% do seu traballo á entrada e salida de mercancía, que eso non pasa en ningún comercio que este de cara ao público. O volumen de novidades que hai son inasumibles. Pero xa non só a nivel estatal, prácticamente a nivel de libro galego. Ela ben o dixo, lectores en galego un 8%. Eu poño o exemplo de que nós nos últimos 3 anos baixamos a venta do libro galego un 20%. Condicionado tamén polo sitio onde estamos. Era un sitio onde había unha cantidad de comercio brutal, de comercio tradicional, e que agora só hai turistas.
solo no entorno da Plaza de Cervantes pecharon 10 comercios e 2 oficinas bancarias e son 12 tendas de recordos. Isto é un pouco por poñer en contexto o que é o mundo do libro, polo menos desde a parte que nos toca a nós. Creo que falta un pouquiño máis de coordinación por parte de todos. Non estou tan de acordo con eso de que os libros en depósito non debían ser. Eu digo que sí, pero con un sistema que permita de tempo, decir, vale, mando en depósito, aos 3 meses nos devolves. Regulalo. Nos foi algo que implementamos xa fai tempo e que nos está funcionando. É verdad que de primeiras, como era algo que non se facía, como a todo, ten os seus procesos, é ben para todos. Primeiro, o libreiro non está asumindo xa uns costes sin saber se o vai vender ou non. O editor ten un tempo para poder axustar. E é verdad que tamén agora que a edición digital é máis doado non ter eses volúmenes de exemplares que moitas veces se tiñan. Digo isto con coñecemento de causa porque tamén dende a librería estamos en 2 editoras. Unha propia que se dedica a recuperar textos que para nós son significativos dentro do libro galego. O último que fixemos, que para nós é casi a nave insignia, é o facsimilar do mapa de Fontán. E despois, o meu pai foi un dos fundadores, xunto con alguén moi vencellado a esta universidade, que é Pancho Pillado, Pepe Carreiro, Xosé Manuel Beiras, Alfonso Rivas e Manolo, eu coñezo por Manolo Editorial Tixosoutos, non lle posso dicir, que fundaron a editorial Lai o Vento. Entón, dentro do que cabe, máis ou menos, nos imos coñecendo todas as patas do sector. E dentro do sector, volvo a decir, creo que estamos adormecidos, creo que non falamos o suficiente entre nós, porque, sobre todo, os que somos pequenos, temos unhas dificultades brutais á hora de xestionar moitas cousas. Nós non temos web, porque entendemos que a web ou a tes actualizada ou estás perdido. Entón decidimos que non temos web. Na nosa web aparece unha información básica de librería e un punto de WhatsApp. E ti consulta o que queiras con nós. Mais menos, na maior brevedade, consultamos. Pero que senón para ter unha web tes que ter unha persoa dedicada exclusivamente a ela. Os pequenos non podemos. Nós somos 4 traballadores nunha librería de 5 pisos. Que non é unha librería excesivamente grande, para ser unha librería independiente creo que é bastante grande. Pero sempre condicionados a que dentro de ser unha librería independiente grande, competimos contra monstruos. Non vos teño que dir o nome que o sabemos todos. Casa do Libro, Amazon, FNAC, todos eses monstruos son competidores. Non son amigos, son competidores. E eles apretan, porque Corte Inglés ou a Casa do Libro, na maioría das ocasións teñen as compras centralizadas nunha base. Claro, chegan eles e dinche, toma, quero 10.000 deste. Tranquilamente, porque despois van centralizar por todo o espado. Ti chegas e dinche, bueno, a ver se che damos un chegado 5. Iso é o que pasa, na realidade, no mundo do libro. Creo que no mundo do libro galego ainda é peor, porque non hai lectores. Non hai lectores. Eso témolo que asumir que é un problema social, un problema eminentemente político, porque non hai interese político polo galego, pero un problema social, porque é a sociedade tamén a que ten que decidir que quere. E en canto ao problema político, eu sempre, desde fai moitos anos, poño como exemplo o San Jordi e o Día das Letras. Dun día laboral fan unha festa. Nós dun día laboral fixamos un festivo e matamos o día. En Santiago, o ano pasado, o Día das Letras, abriron 2 librerías. E Santiago, para min, é unha cidade do libro. Pola población que ten e o número de librerías,
E o maior indicativo é o número de socios que ten a Biblioteca Ánxel Casal, 48.000 socios. Que iso é brutal. Creo que a da Coruña ten 15.000. Comparemos cidades e volumen de poboación. Si en Santiago, que é unha librería donde incluso a Casa do Libro tuvo que meter libro galego, porque tamén defendo Santiago como unha cidade, a cidade na que máis se fala galego. El vive ali e sufre o e veo. Eu, con respecto ás outras cidades, creo que a cidade onde máis, ou polo menos que menos mal che miran se falas galego, en certos sitios. Si temos ese problema, temos un problema de lectura. Porque se che miran mal por falar en galego na túa casa, que non che dirán por ler en galego. Creo que as bibliotecas de fora de o polo que sei, por coñecemento, por amistade co director de Ánxel Casal, o resto das editoras do país están desnortadas do volumen de libro galego que compra Ánxel Casal, porque é a librería, a biblioteca onde máis se lê libro galego. Para min, ese é o problema. Non é casi tanto o problema de se hai depósitos, se non sei que, se non sei canto. O problema é o volumen de libros que se publican, que é irreal, porque non hai lectores, e despois que hai un problema social de lingua. Se os mesmos políticos o están admitindo, que máis podemos facer? Eu creo que aquí o que se trata é un pouco de falar desde todos os sectores, que eu creo que tamén tiñan que estar aquí algún autor, porque tamén forma parte do libro. E entre todos chegar a eso, pero si o primeiro, facerlle ver á sociedade que o libro é un produto barato. E o segundo, decirle, señores, está moi ben que en el papelito el gallego tal, cal é a realidade? Que se pode facer? A sociedade interesa ou non? E a partir de aí, arranxar todo o resto. Íbamos a falar da librería, pero que xa é un problema que xa levo moi dentro, por beso, porque o mamei na casa, levo 55 anos metido nunha librería, e os meus veráns de EXB e bachiller eran ir polas feiras do libro, cando íbamos. Entón é algo que detectas, e que sufres porque te has metido dentro. Entón eu creo que aquí se trata menos de falar de cada un e buscar un problema, un posible camiño, non unha solución, porque a solución está por ver se hai ou non. Eu hasta fai pouco era tiña bastante esperanza. Últimamente, o mellor, tamén digo, o mellor é polo sitio onde estamos agora, de unha turistificación brutal, que os de Santiago xa nos botaron daquela zona, entón estás vendo outros condicionantes. Poño exemplo, unha sola distribuidora de español está vendendo o mismo ao mes que Xerais, Galaxia e o Consorcio Editorial. Unha librería que teóricamente leva especializada en galego 40 anos. Hasta a pandemia as ventas eran un 70 galego, un 30 en castelán. As tornas variaron completamente. Ahora é casi ao revés. Vamos, falo, a nivel particular é un problema de zona. A nivel de país é un problema social. E agora eu creo que xa soltei todo o discurso e agora será cuestión de debatir. Obrigado, Pablo, pola intervención. Creo que aquí, non? En todas as intervencións, non? Tivemos dados, fíos que quedaron abertos, conexóns que podemos facer, entón temos como 50 minutos por diante para abrir un poquinho a cuestión, vale? Creo que podemos facer o seguinte, vou preguntar, pedir quen quere intervir, tomo nota, facemos unha serie de preguntas seguidas e despois na mesa ou quen faga falta vai respondendo. Quen quere facer preguntas? Roberto, Lucía, Ángela e Sira, non? Vale. Pois vamos por esta orden. Lucía,
Roberto, Ángela, Lucía e Sila. De acordo? Intentamos ser breves e despois abrimos. Roberto, cando queiras. Primeiro agradecer. Bon, nada, antes de máis agradecer, creo que foi unha mesa tremendamente valiosa para nós, de verdade, decir, non hai retórica aquí nisto, é tremendamente valiosa. Eu quería comezar por esclarecer un par de questões que teñen a ver co proxecto e que penso que van ao encontro do que foi apuntado aquí, sobre todo no caso de Laura. Ti falabas de que hai un déficit aquí, non? Que non hai un coñecimento de dados, non hai cruzamento entre eses dados, entre volumes de produción, distribución, empregabilidade, índices de leitura, bibliotecas, etc. O noso proxecto ten como subtítulo institucionalización e industrialización, non? Entón, nós neste momento, de feito, temos unha persoa contratada para iso, digo, fora de equipa, contratamos unha persoa para recoller todo o volume de dados sobre todos estes asuntos. E estamos xa nun momento, os dados xa están recollidos, entón xa digo, contratamos unha persoa para xestionar todo aquilo e darlle un xeito, porque as fontes son tremendamente dispersas, porque o que dicías ti, non vou insistir niso, decir o que dicías ti, non? Entón, unha das funcións sociais tamén do noso proxecto é iso, non? Igual que temos unha base de dados de bibliografía sobre, igual que vamos publicar xa unha base de dados das referencias en galego, igual que vamos publicar outra base de dados de referencias de libro galego noutras linguas, pues tamén vamos colocar en aberto toda esa información, todos eses dados, sí? E a análise tamén, obviamente, deses dados cruzados. Non contemplábamos o elemento contrastivo a nivel internacional, que é tremendamente valioso. Entón vamos ver se hai recursos para iso, pois tamén polo menos algunha sondaxe nese sentido tamén faremos. Entón, tamén por iso obrigado por esa última parte, pola suxestión. Digo isto para indicar que, bueno, hai aquí un déficit, que xa é un déficit que no noso proxecto que queremos atender e queremos resolver, non? Que é fornecer dados para despois analizalos, mas fornecer dados e dados cruzados sobre o diñeiro, a leituras, bibliotecas, facturación, empregabilidade, ese tipo de cousas. Calculamos que en 2026 iso xa poida estar ao dispor da xente. E despois, decía Pablo das autorías, non? Que non están aquí, bueno, aí temos dúas autoras, ainda que non veñan en cualidade diso, non é? Mas estiveron no primeiro encontro, non é? Estiveron no primeiro encontro xa representadas, había unha persoa da sección de escritoras en lingua galega, Marta da Costa, salvo erro, que estivo aquí con nosco, non é? A ver, eu teño varias questões en relación, por exemplo, co que apuntaba Antía, non? E non vou colocar todo porque senón monopolizo isto e non é a miña intención, non? Mas entendo que distribuídes tamén libro de texto, non? Podes comentar algo sobre o impacto que tivo tanto Edisgal como o decreto de 2010, unha cousa moi breve, de volumes de facturación ou volumes de distribución, algo así. Non fai falta, está grabado, pero isto despois se edita, Emilio. Despois falabas tamén de que está Portugal aí na ecuación. Portugal é un espazo que tamén saiu no noso primeiro encontro, como ese espazo de oportunidades retórico que aí aparece. Non sei, se me podes ou se nos podes comentar un pouco cal é o volume de negocio, quais son as principais dificultades dese mercado fanado, digamos, non? No plano retórico, mas non no plano práctico, non? Quais son as principais dificultades para abrir ese mercado. E despois tamén chamou a atención que falabas entre as propostas, non? Onde teño iso? Entre as propostas falabas esa mesa, non? Esa mesa de traballo que agrupase distribución, librarías, editoras, xa está, xa temos aquí esa mesa de traballo, non? Mas non aparece o pau da administración. Entón, da administración autonómica ou outras eventualmente, non sei, non? Entón, bueno, que comentases un bocadiño, ou que comentases xa agora, non? As tres persoas que aí estades, cal é o paso, o pé que ten, a función que ten a administración en todo isto, non? Porque, bueno, tamén estivo representada no noso primeiro encontro, as varias administracións estiveron representadas no noso primeiro encontro, e unha das principais conclusións xa agora, non? Vou facer un spoiler deste documento de que falaba no inicio, non? Unha das principais conclusións do noso primeiro encontro é que hai unha decalaxe grande, hai un afastamento grande entre a administración, nomeadamente a administración autonómica e o sector, vamos a chamar así, como se tivésemos en turismo, o sector. Entón, que comentases iso. E despois, bueno, creo que foi colocado, Laura, tú colocabas a cuestión do depósito, non? E pareceume, non sei, eu estou equivocado, pero pareceume que xa encontramos unha solución.
non? Que, vai en depósito, mas colocamos un prazo e tal. Entón, a pregunta é como verían as outras partes, sobre todo a parte da distribución, como verían esa regulación dese traballo en depósito, e tamén das librerías, non? Esa regulación do traballo en depósito e como impacta de verdade as novidades. Se o sector pode viver sen novidades, ou polo menos regulando ese sector de novidades, dimensionando, en fin, non? Nese sentido. E pouco máis. O Prato do Día das Letras Galegas tamén é outros asuntos que abordamos no noso proxecto e varios traballos académicos sobre iso, sobre o impacto no campo editorial. Non abordamos o impacto da turistificación, aínda que no caso de Santiago... claro, e bueno, temos falado moitas veces disto, non? É dicir, no caso de Santiago, claro, a ubicación das librerías é pertinente, porque dan servizo a unha determinada comunidade, non? E esa comunidade, claro, está perpasada por un feixe de, vamos decir, de oportunidades, mas tamén de ameazas, non é? E iso tamén impacta no mundo do libro, e no caso de Couceiro é paradigmático, non? Aquilo que era noso xa non é noso, aquele espazo que era noso xa non é noso. Novo camiño, que decía, non sei se agora foi políticamente correcto, non sei, mas era simplemente isto que quería apuntar. Obrigado, outra vez. Como facemos? Disculpa. Grazas, xa está, xa me arrimo eu. Ben, pois moitísimas grazas por esta mesa que foi do máis interesante. A verdade é que puxo as cabeciñas a funcionar moito, que iso sempre é maravilloso. Eu tiña dúas preguntas. Unha vai na liña do que comentaba agora o profesor Roberto Samartín. Claro, que como facer fronte efectivamente a este volume tan inabarcable, non, de novidades, se coñecedes, se falou de algunha proposta para intentar regular iso, limitalo, etcétera, non? Sei que algún editorial, por exemplo, xa decidiu reducir o seu plan anual de publicacións, non? Como porque estaban publicando por enriba das súas posibilidades, non sei se desde un punto de vista económico supoño que sí ou non. Iso, se sabedes algunha proposta ou se realmente hai vontade de poñerse mans a obra con iso e publicar menos e darlle maior vida e maior calidade de vida a cada libro. E despois, por outra banda, a raíz do que comentabas sobre o tema de intentar replicar o tema do San Jordi na Galiza, lembrei unha charla na que estivera de Paco Macías en Barcelona hai uns anos, de que se intentara, polo visto, que hoera como algunha proposta en Compostela de facelo, e lembrei, quería preguntarvos que opinades de propostas, por exemplo, como a SELIC, se é rentable, se está funcionando, se non, coñecer un pouco a vosa opinión sobre iso. E máis nada. Van ser como moitas preguntas xuntas para responder despois todas xuntas, mas en fin. O tema de como funciona o tema da distribuición en Portugal e tal xa mo roubou Roberto, entón agora teño outras dúas pequenas. A Laura queríalle preguntar polo termo ecoedición, se é unha proposta propia ou se, non sei, de onde sae esa proposta, de que referentes ten para iso e demais. E despois, pareceu, isto desde o descoñecemento do sector, non? Pareceume entender que para ti, Laura, que houbese menos distribuidoras era positivo, ou que era anómalo que houbese máis distribuidoras aquí non noutros lugares. Para min, a priori, que haxa unha concentración empresarial oligopólica, digamos, para min é negativo. Entón, non sei se podes explicar un pouco máis iso, porque a ti che parece anómalo ou porque a ti che pode parecer a priori negativo que haxa máis distribuidoras e non menos. E xa está. Para Antía tiña o de Portugal, pero xa está repetido. Sira. Ui, bueno, estíreme, xa está. Bueno, un pouco unha das miñas
mantras é o de tecer rede, non, no sector e estar todos en interlocutores, que neste caso estén tamén as bibliotecas, e logo xa falaremos un pouco do noso papel na prescripción literaria e o acompañamento do libro galego e demais. Bueno, eu aprendín moito, dame ganas de conversar todo o rato de todos os fíos que foron saindo, e unha cousa moi concreta, bueno, con respecto ás bibliotecas, o que decías da Nodal, non, da Biblioteca González Garcés, aquí na cidade da Coruña temos unha rede de bibliotecas municipais, hai unha biblioteca da Diputación. Claro, ao final o cidadán dalle igual a titularidade do servizo. O importante é a cantidade de puntos de servizo, non? Entón, igual sí que hai que pensar, pois, porque en Vigo non hai eso, cero. Quero decir que un pouco o tema da titularidade dá un pouco igual. Pero a miña mini pregunta sería todos estes libros, non, a web, cando falades da dificultade de ter unha web propia e quizáis a pertinencia ou non, eu que uso moito esa ferramenta de consulta, non, para comprobar os datos fiables, ademais das webs das editoras, pero sí a disponibilidade dos títulos, igual esa é unha ferramenta que podes utilizar ou non, é esa a pregunta. Si quere responder Pablo por esta pregunta, tedes que poñer agora, despois Antía responde. Por anterior. Sí, porque, volvo a decir, sempre levo moitos anos defendendo Santiago como a cidade do libro. Creo que en Santiago hai unha biblioteca do Concello centralizada, pero hai unha rede de bibliotecas do Concello moi grande e moi ben servidas. Están todas as da universidade. A Biblioteca Xeral da Universidade creo que non a teño que descubrir. Puxen ese exemplo no sentido de decir que unha cidade donde a biblioteca municipal, con todo o que ten no seu entorno, ten 47.000 socios, me parece que non é real, para empezar. Porque non é real que unha cidade de 100.000 habitantes teña ese volume. Creo, volvo a poñelo como exemplo. Creo que a do Ourense ten 7.000. 10.000, ponlle. Temos a mesma poboación. E non me vale o que me di moita xente. Claro, é que en Santiago é universidade, perdona. Universidade agora tamén hai en Vigo, tamén hai en Coruña, hai campus en distintos sitios, o sea que non é só dependente da universidade. E respecto á web, se a queres ter propia, tens que ter unha persoa dedicada solo á web. Nós non nos lo podemos permitir. Por eso pregunto si non é máis idóneo estar noutras ferramentas, tipo libros, ou igual non é o mesmo servizo que daría. Hai outro condicionante que tamén ten que ver ca edición e incluso ca distribución. A autoedición é o minifundismo. Eu chamo o minifundismo. Vivimos no país do minifundismo, xa vai no noso ADN. Cantas editoras son de 2 libros? Unha editorial de 2 libros podes meter nunha distribuidora? Non. Unha editorial de 2 libros é o que di ela. Ela non podes coller o coche e meterte por todo o mundo. A recorrelo, deixo aquí un libriño, aquí deixo che dous. Non. É un problema complicado porque, volvo a decir, ou a tes actualizada prácticamente o día ou estás facendo mal contra ti mesmo. Que ao mellor a nivel tal puidera haber unha ferramenta, pois neste caso, se nos circunscribimos as librerías, a Federación de Libreiros ten unha web donde che di todos estes libros que saliron, teñamos o caso, que é o que estamos falando de libro galego, e as librerías dentro da Federación donde podes atopalo. Pois ao mellor era unha ferramenta que tiña que crear a administración con axudas para que a Federación poida dar ese servicio. Que me parece moito máis factible que unha librería independiente, pequeniña, donde, sobre todo nas vilas, non é que vendan libros, é que venden prensa, chuches, que ese é o gran problema tamén. Nas vilas non hai librerías. Non tes acceso. Moitas veces, e aquí hai unha editora que non lle toca, pero que o sabe, porque polo menos no sector sabemos todo, sobre todo co do libro galego, hai editoras que teñen os seus propios comerciais que venden directamente nos centros. Por comodidade, os centros o aceptan, porque así non teñen que ir eles ás librerías. Entón estamos matando que esa librería de vila
diga, pois vou meter este libro galego, home, xa que me poñen este recomendado, vou vender 40, pois de paso a esta editora lle poño estes outros 3 ou 4 na estantería. Si ti vas, vendes directamente, e despois pretendes ir á librería que che ponda o teu fondo, mal vamos. Bueno, xa, consentida por todo o sector. Consentida por todo o sector, porque o normal sería que o editor, en este caso Patas de Peixe non ten que ver, porque libros recomendados en centros poucos... Bueno, pero de quen estamos a falar creo que o sabemos todos os do... Debía ir comercial, ali, oye, teño este libro, aquí tes un exemplar. Se o queres, aquí, e non digo Santiago, digo, por exemplo, na Pobra, tes esta librería, ti vai, se non os ten, dismo que eu os poño a librería e despois que cho sirva a librería. Eso conseguiría posiblemente que en casi todas as librerías houbera libro galego, sobre todo nas vilas, porque as vilas non hai librerías. As vilas non poden ter unha web. Entón, ese é un problema grande porque compites Casa de Libro. Eso te lo tiene actualizado al minuto. Quen compite coa Casa do Libro? E agora, aparte que lles toca a eles. Hacía pregunta, Pablo, que te facía Ángela do San Jordi, bueno, Selí, que mira, iniciativas que foron nesa liña. O do San Jordi é unha teima que teño moi grande, porque eu me acordo que nos fóramos 10 días no San Jordi a vender libros a ramas en galego. Nunca tanto libro galego vendí na miña vida. Nunca. Volvo a dicir, eles souperon montar unha festa. Porque ti estás traballando e pasas por diante unha librería, paras. Pero se estás no festivo, estás na casa e dices, pois hoxe vou á aldea, pois hoxe ben bo día vou á playa, é que hora baixar hasta ali a librería me fastidia. Como se estás traballando vas pasar por diante unha librería, se vives nunha cidade. E que pasa aquí? Pois hai isto. Pero desde sempre creo que foi no 91 cando se declarou festivo. Creo recordar. Eso foi quendo. E volvo a decir, agora xa non abren nin as librerías. Básicamente porque tampouco teñen libro galego, non nos vayamos aquí a equivocar, que se non hai ventas de libro galego, unha librería é o que dicías ti. Ao final, este é un negocio. Podes estar por compromiso, pero tens que ter cartos para ter a porta aberta. Unha librería que sabe que as súas ventas de libro galego son un 4% ao ano, vai perder un día festivo que ao mellor non ten vacacións en todo o ano para vender 2 libros. Hai que ter moito compromiso. É difícil. E experiencias como a da Selí, que mencionaba ela, ou aquilo que se fixeron Mazarelo, que estaba positiva, digo, porque son tentativas... Vamos a ver, a Selic, nós estábamos cando se montou a Selic, sabendo que non íbamos a presentarnos na Selic, porque entendíamos que as feiras do libro, tan como están plantexadas desde fai 50 anos, están mortas. É que sigue sendo o mesmo modelo. Cantas casetas aquí para ir á Feira da Coruña se pelexaba a xente. Había lista de espera para entrar na Feira da Coruña. Santiago chegou a ver casi 50 casetas. De Vigo xa non hai moito que falar porque ainda é moito peor. E se seguiu co mesmo modelo cando ora na Feira do Libro de Santiago aparece o Instituto Geográfico, o Ministerio de non sei que, pero librerías reais da cidade, o mellor hai unha ou dúas. A Selic, o que dou pé, é sobre todo a estas editoras moi pequeniñas que se poidan presentar o seu produto, que é o que está pasando. Calquera que pase pola Selic en Santiago, basicamente son editoras pequenas, casi todas vencelladas a Santiago. O resto das editoras ou as librerías non necesitan ir a Selic. Pero esas editoras pequenas sí que necesitan, porque moitas veces non teñen distribuidor, é unha persoa ou dúas, como di ela, a que leva todo, e dis, pois mira, me presento aquí 10 días, 15 días, e presento o meu material. Nese aspecto está moi ben. Para min o que está mal a día de hoxe son as feiras. Pero non obstante, as actividades que xiran en torno a Selic, por exemplo, presentacións e coloquios de libros, non deixan de ser de editoras grandes, das editoras... Moitas veces sí, porque son as que teñen acceso á posibilidade. Ti pensa que moitas veces as editoras pequenas
a traductora é ela, co cal non ten que imitar, se quere vai. Xerais e Arancha, bueno, vive en Santiago, pero bueno, poño Arancha por Domingo Villar, cando estaba desde Madrid, quen lle pode pagar para que veña hasta aquí un día? Vaille pagar patas de peixe, vaille pagar albarellos ou así? Non. Aí creo que sobre todo é que teño a teima de defender Santiago como cidade do libro. Santiago, entre un mércores e un xoves tes máis presentacións de libros que no resto do país inteiro. Comprobado. Mércores e xoves hai unha media de 5 ou 6 presentacións de libros. Nós temos tido que atender a nosa no noso local e outras dúas fora. Pero ali presenta libros Conopias, presenta libros Follas Novas, presenta libros Corte Inglés, presenta libros Lila, presenta libros todo o que te podes imaginar. A parte todas as sociedades, ou, por exemplo, o Ateneo, presenta moitísimos libros. Eso non pasa no resto do país. Que ao mellor era o que facía falta. Que non sexa Santiago unha illa. Cantas presentacións hai de libros en Vigo? Non sei, ao mellor pode indicar ela mellor que sirva as librerías de Vigo. Creo que debe ter pouquiñas. Cartabón e pouco máis. Antía, xa que agora che dá un poquinho pe Pablo, de todo o que saiu, non? O que ti consideres que tes algo máis significativo para dicir, do que se falou nestes minutos. Porque, bueno, reiteraba des dúas persoas o tema de Portugal e tamén me gustaría falar do libro de texto. Portugal, ademais son, bueno, eu personalmente tamén levo a xestión de operacións en Portugal é moitísimo máis complexo que aquí. Se aquí nos queixamos, é un mercado moito máis difícil. Para empezar, non hai posibilidad de non vender en depósito. E o depósito é a 1 ano. E isto é incontestable. Por moito que distribuidoras ou editoras queiran cambiar a dinámica, isto é así. A distribución en Portugal ainda por riba é moitísimo máis cara, porque non existen domiciliación de recibos, non existen... Nos aquí traballamos, as librerías traballan pois, con unha, dúas distribuidoras, que sean por web. Ali, eso non existe, co cal a distribución, toda a xestión comercial é moito máis costosa para todos. E os índices de devolución, ojalá foran o 35% en Portugal. Estamos falando en torno ao 50%. Vale, o sea... E o máis significativo e o máis triste a vez, o 60% da venda de libros está en mans dos grandes grupos. Librería Bertrand, que é unha cadena de librerías equivalente a Casa do Libro, Sonae, que sería Sonae, Auchan, que son, bueno, pues Carrefoures, Alcampos, esto. O 60% venden estas grandes cadenas, co cal o marxe de venta para as librerías pequenas é moito máis reducido. E despois, ainda por riba está, aí sí que, bueno, tirando a un monopolio, está Porto Editora. Porto Editora ten a súa produción editorial, distribución e librerías, e páxina web. Xa está, xa non lle fai falta nada máis. Entonces, na miña opinión, hai oportunidades? Sí. Que é complicado e costoso? Tamén. Nos levamos anos e, bueno, costa. Vale. Espero que... No, libro portugués de editoriais portugués. Nos temos empresa portuguesa en Portugal, é dicir, nos a ollos dun cliente portugués, dunha librería portugués, somos unha empresa portuguesa. A nosa página web está en portugués, o noso persoal e temos oficina en Portugal. Entón, distribuímos editoras españolas que editan en portugués e editoras portuguesas que editan en portugués e que son distribuídas por nós. Eu pensei que en Portugal se vendería máis libro galego e non.
ni sequera o portugués brasileiro, o sea, ten que ser portugués de Portugal. E entonces temos algún caso de libros que, bueno, de libros galegos que se venden en Portugal, son os menos. Libro español, algo máis, porque ao final nos últimos anos o uso do español superou o uso do alemán en Portugal. É a terceira lingua, detrás do portugués e do inglés, a terceira lingua que se aprende nos coles é o español, pero todavía ainda é un mercado máis complicado. Dito isto, sí, hai oportunidades, pero, bueno, a veces costa topalas. O sea, chegar chega, pero pouco lector. Nos eliminamos. Pero custa moito, o sea, que custa máis conseguilo casi que un francés. Pero si un 8% se lee en galego, imagínate do que se lee en portugués. Ainda se lee máis, eu creo que en chino. Si no. O sea, eu penso que en ese caso residual a venta que se produce. Vale, libro de texto. É que eu penso que vai moi relacionado co que comentábamos, bueno, co que comentabas ti concretamente, no? Que é un tema político e non só, a ver, nos últimos anos o desuso dos libros en papel é unha realidade que está aí. Se me preguntades a miña opinión, penso que é un erro de estudiar cunha pantalla é imposible e aparte, bueno, pues moitos centros se están tirando atrás porque é complicado. Para moitas librerías a venta de libro de texto supón a diferencia entre pechar a porta e mantela aberta. Sobre todo nas vilas. Que produce o libro de texto? Sí, véndese libro de texto, é verdad que o marxe que queda do libro de texto é máis reducido, pero que aporta? Xente na librería ou na tenda de golosinas ou unha zapatería, que é unha realidade que tamén existe. Aporta xente, entonces cando hai xente é que me fai falta un lápiz, unha goma, un fío, unha agulla, unha caixa de cervezas, o que sea, pero fai que a xente vai ao comercio. Moitos libreiros seguen traballando o libro de texto, supón moito traballo cun marxe moito máis escaso, para nós tamén, xa cando digo que o libro de texto deixa menos marxe, tamén para as distribuidoras, pero aporta outras moitas cousas. O feito de que, podan vir a comprar un libro recomendado. Entonces, a defensa do libro de texto penso que tamén ten que ir ligada porque é importante, porque para moitas librerías é a súa realidade. Desde a administración, pero non só neste caso a galega, en xeral, as administracións estatais están por eliminar o libro de texto. Entonces, eu creo que aquí é unha reflexión xa moito máis amplia. Que é o que queremos para os nosos fillos? Cal sería a fórmula ideal? Si é verdad que é un mundo digitalizado e os nenos teñen que acostumbrarse a traballar coa tecnoloxía, eso ninguén o dubida, non? Pero un combinado sería, un libro de texto cun acceso QR a unha plataforma que teña máis contidos. Bueno, pois así prevalece a venta de libro en papel e se lle dá un servicio máis extra, digamos, aos coles, aos alumnos, aos profes. Eu creo que é un debate moi amplo, tampouco quero ocupar todo o tempo con isto, poderíamos falar horas do... Sobre este tema, eu como nai, doíame, eu que estou todo o día mercando libros, gastar 200 euros en libros de texto, doíame como nada, o sea, si esos 200 euros en vez de libro de texto fuera un lote de libros para o curso, estaría vendendo libros, porque realmente o libro digital, que tamén estou en contra, respetaría o libro en papel, porque o libro digital teño menos
accesibilidade non é interactivo, porque se é un recurso educativo distinto, pero é un error, non? O sea, a nivel coñecemento e aprendizaxe. Entón, non hai ninguna solución por ningún lado con esta toma de decisión, quero decir, porque para mí o reto sería conseguir que cada familia gastara 200 euros en libros, pero non en libro de texto, en libros, para o curso. E aquí volvo a botar man do que comentaba. Vale, 200 euros o ano. Canto che van a durar os libros? 10 meses. 20 euros o mes é moito. Cando a xente normalmente ten teléfonos de 700 euros. Deixo aí, non é unha crítica, é unha reflexión. Non é unha crítica porque estaba dicindo que ao mellor en vez de libro de texto, que era o que onde ao mellor había que pedir, decirlle, non, señores, non me pode costar un libro de texto todos os anos 200 euros. Ao mellor eses 200 euros desde as administracións, dicir, vale, pois mira, vai che costar 100, os outros 100 poñémolos nós. Claro. Este é un espacio... Porque o que pagan polo digital non quero saber o que é. Pouco. Pero tamén ven, vamos a ver, eu creo que se fai un flaco favor aos rapaces si queremos que se inicien na lectura. Eu recordo, tampouco fai tantos anos que deixei de estudiar, me poñían en segundo a eso, que está moi ben, La Celestina. Maravilloso. Bueno, un clásico impresionante. Collinlle asco a lectura, eu isto non quero... Claro, entonces, como a un neno llevas a inculcar as vontades da lectura se non lee algo que a él lle apasione? É que é complicado, eu creo que... Non vai a topar un libro de texto. Non, pero ao final eu penso que o libro de texto tamén é unha guía para todo para un curso, igual que tes, pois eso, non sei, la tabla de multiplicar, pois tes que ter unha guía que se adecue un pouco aos contidos que hai que... Pero bueno, xa te digo que o libro de texto é un tema moi controvertido. E decías administración dentro da mesa. Esa mesa de traballo que mesa de traballo que mencionaches ti, en teoría hai unha mesa do libro administrada pola administración no ámbito da lei do libro da lectura. Hai que ir, diríamos, a onde ás veces parece que nos convoca ou vos convoca a Xunta, ou hai que facer unha mesa noutra estrutura diferente. Solo eu vou contestarche cunha pregunta. E a administración fai moito polo libro galego? Entonces, desde o punto de vista da distribución, é que desde o punto de vista da distribución o do libreiro dependemos da sociedade. Ao final, eres un negocio que vas vender o que che demandan. Estabas falando algunhas propostas incluso de libro de texto, a administración pode fornecer aí recursos, etc. A administración é unha xente en todo este ámbito, en todo o sector. A pregunta aquí é que lle demandades, que votades en falta, que déficits detectades ou que lle demandades a esas administracións en relación a distribución. Entendo que unha política máis amiga, ou polo menos non enemiga co galego. Porque non vamos a chamar enemigo, vamos a ser políticamente correctos, como dixo antes, non ser enemigos do galego. É que non... Polo menos nunha primeira estancia, non? Entendemos que... A autoorganización do sector, a marxe da administración. Pero do sector non, da sociedade. É que o sector, por moito que tal, se non hai unha demanda, o sector non vive. É a realidade. Claro, é que vamos a ver. Calqueira que vaya por Cataluña, vamos falar dos políticos. En que falan os políticos en Cataluña? En perfecto catalán. Pero entre eles, a micrófono cerrado. Aquí só abren a micrófono aberto. O 90%. Xa, home, que sí, home. Pois para iso vamos. Vale. Laura.
Digo porque temos que... Por eso. Ocupas o que... Vale, pues retomo o tema E a ver da- se nos queda algún coleto al final para nos preguntar. Vale, dicen así cosas Do que che de parece, todo un do pouco que que se me falou, traen. que che parece que é para ti que é máis significativo, máis como foi. Empezo por retomo e sigo por que se falou antes. O tema da distribución, vou a falar o que eu penso do papel da administración dentro das distribuidoras. Eu creo que de todo o que ten que regular a administración, a distribuidora é a que non ten que tocar. Porque a administración non pinta nada na distribuidora, que simplemente é unha mediadora. A distribuidora non ten ningún papel nin na creación nin no consumo, máis que mover así. A distribuidora move cousas de sitio e ese é todo o seu papel creativo en esta historia, non? E nos unha vez, falando cun distribuidor, falándolle da importancia de que os nosos libros, que son moi minoritarios, pero son esenciales para o desarrollo da sociedade, non sei que, me decía a mí, nos vendemos lo que se vende, decía, nos movemos lo que se vende. Entón, se a sociedade reclama galego, as distribuidoras van a mover galego como se non houbera un mañana. É dicir, a distribuidora está aí para sacar unha porcentaxe do proceso editorial. Entón, aí a administración non ten que intervir absolutamente nada porque iso é a dinámica propia dunha empresa que saca un beneficio, nin xenera, nin consume. Simplemente é un intermediario, non? Que pasa? Que se non regulamos nin a creación nin o consumo e deixamos que os intermediarios campen as súas anchas, evidentemente vaise vender o que se vende. Se non hai unha planificación de si políticamente queremos que se venda non sei, Ana Rosa Quintana, vanse vender Ana Rosa. Si políticamente queremos que se venda galego, vaise vender galego. As políticas funcionan. E de feito en Portugal, por exemplo, fixeron un investimento, teño que saber máis deste tema, pero era o proxecto Ler Máis ou algo así, era porque saíra o plan de leitura. Nos resultados PISA saíra en 10 anos conseguiron resultados, é dicir, as políticas funcionan, pero bueno, creo que a administración ten que meterse a cañón co tema do galego, punto, e da xeneración de lectoras, non? E volvendo ao libro de texto, para min aquí hai, no mundo da edición hai el único dios al que le rezo, que é Manolo Bragado, non? Menos no campo do libro de texto, que para el di que foi unha ferida, o libro galego. Para min o libro de texto sempre foi unha interferencia e unha velutina no mundo da editorial, porque non ten que ver nin coa creación literaria, nin coa lectura, nin co... Digo eu, o libro de texto para min é unha ferramenta inventada nos anos 70-80 coa democratización da educación, que é unha ferramenta que serve para que os profesores non fagan o seu traballo. Eu levo sendo profesora 10 anos e nunca utilicei un libro de texto na miña aula. Os libros de texto son para min, para xenerar un material. Eu como profesora teño o deber de coller libros de texto, coller unidades didácticas, que tamén aí eso xeneraría outro campo editorial, que é o campo editorial das publicacións, é dicir, profesionalizar o labor do mestre, é dicir, son eu quen ten que crear os materiais, son eu quen teño que coñecer o meu alumnado, o meu contexto. Non se pode utilizar o mesmo libro de texto en Madrid para dar lengua castellana que en Santiago de Compostela, porque as nosas referencias, a nosa lingua é distinta, non é o mesmo español que falamos aquí que o español. Entón, unha boa profesora o que ten que facer é coller os materiais de referencia, adaptalos e darlle ao seu alumnado. Entón, para min o libro de texto simplemente é unha previa ao libro digital, que aínda por riba facilita máis o labor do profesorado de non rascarla. E digo sendo eu profesora, porque é como eu vexo. E despois, a nivel editorial, o único que fixo foi inflar unhas cifras de venda de libro galego descomunales. E que moitas librerías e moitas editoriais nos anos 80 tuvesen un boom como lle pasou a Xerais, que cando perdeu o libro galego pinchou estrepitosamente, cando perdeu o libro de texto, quero dicir. Entón o libro de texto foi parte dunha burbulla perniciosa. E que máis iba a decir eu de respecto? O libro de texto tamén provocou las visitas de los visitadores médicos de las editoriales a los colegios de ai, mira, tes este libro de texto, me ponéis estos 4 libros de lectura recomendada e os pongo un viaje a no sé donde para tercero de la ESO, que tal? Porque funcionaba así. Entón, para min o libro de texto fuera muerte e destrucción, que se muera ya, e Edisgal tamén, e todo eso. Hai que volver, parece unha señora de 80 años, hai que volver al papel, e non digo escribir con plumilla, porque Dios no quiere. E a Celestina hai que lela, o que pasa é que ten que haber boas mediadoras, ten que haber boas profesoras de lingua que che
E que se non les a Celestina aí, tal como as cousas non a vas a ler na vida, e son lecturas esenciais, pero bueno, ese é outro tema. Seguinte punto, novidades. Como facer fronte a este nivel de novidades? É que non interesa facer fronte a este nivel de novidades, ninguén lle vai facer fronte, porque non interesa, porque como dixen antes, nas cifras macro, neste crecemento editorial, as grandes editoriais, que son as que se permiten sacar moita morralla e destruir moito, estánse beneficiando deste sistema, que a nós todos nos está perxudicando as librerías, as editoras pequenas, a lectorado e a cultura, pero hai xente que se está beneficiando masivamente deste sistema de novidades non-stop, entón non interesa ou se evidencia porque é necesario frenalas legislativamente, ou senón isto vai ser así e de aí para o norte, non? Tema SELIC, e o tema que quero relacionar tamén co da Fundación Xistrale, non? Sí. E o do minifundio, non? E que estamos repetindo o mesmo unha e outra vez e empezando de cero. SELIC non vai haber este ano, porque cambiouse a dirección de SELIC, xa non é Camilo Franco, puxose outra persona dirixindo SELIC, houve unha reunión para decir, bueno, a SELIC non funciona. Para outono, non? Sí, para para outono, pero non se sabe como ni cuándo, íntimamente ligada al mundo escolar, e que decidimos que hai que darlle un xiro, isto ten que estar ligado al mundo escolar. E eu, bueno, ya estamos. Porque non se dá tempo a que as cousas callen, e agora que a SELIC empezaba a ser unha referencia do mes de xuño, desaparece, non? Os motivos, cales sexan, máis ou menos discutibles, pero e o tema da fundación, por exemplo, a web da fundación está moi ben, pero que eso xa existe, eso para min debería ser o traballo da Asociación de Editores Galegos, non? Que pasa? Que hai que estar asociado á asociación, pero ese debería ser o papel, traballar pola cultura galega desde o mundo das editoriais. Que pasa? Que asociarse a AGE, nós estamos no tramo máis baixo, pero son 300 euros ao ano, é carto, non? Entendo que non todas as editoras. Entón eu teño a sensación de que estamos repetindo o mesmo moitas veces, un pouco todos, ca mellor das vontades, pero nos está quedando fino. O sea, en vez de ter algo moi sólido e potente, nos está quedando algo moi como a manteiga demasiado esparcida, non? E por último, a ecoedición. Non é unha invención miña, isto é xorde do Ministerio de Transición Ecolóxica, está baseada no programa LIFE. Ecoedición xa che aparece un montón de referencias. E é, basicamente, pois, moitas voces que se levan falando moito tempo do tema isto do fast publishing e do perigoso que é, e o que fixo o Ministerio foi potenciar un grupo de traballo que estuda a pegada ecolóxica da edición, pero está guai o concepto de coedición, porque vai desde todo o ciclo, desde o comezo, e tendo tamén moi en conta os efectos secundarios, non, de todo isto. E nada, e super recomendable. Hai unha editora en Galicia que se dedicaba e imprimía cos criterios da coedición, que era Catro Ventos, e que pechou, desgraciadamente. Pero bueno, non por cuestións editoriais, pechou porque a xente que traballaba allí agora está traballando en outro sitio, que tampouco ten que ver co que funcionara ou non funcionara a editorial. E máis nada, hasta aquí. Moi ben. Temos 5 minutos. Eu diría, pois, se hai alguna pregunta máis ou alguna repregunta, algo para... Se posible, se me gustaría comentar... Sí, un comentario da Antía, sí. E vemos despois se temos ainda outro momentinho. Entón, Antía, por suposto. O papel da distribuidora, eu penso que vai un pouco máis alá de simplemente mover libros dun sitio para outro. Al final, tanto as editoras grandes, que comentabas que venden directamente, como as editoras pequenas, as editoras grandes tampouco, e falamos de Planeta e Random, non teñen capacidade para chegar a todos os puntos de venta, para as vilas pequenas. E digo porque o sabemos. Quen vai a visitar Viana do Bolo? Nadie. E ali hai unha librería, bueno, sí, é verdad, e aí hai unha librería, e por que a xente de Viana do Bolo non ten dereito a ter fondo e poder ter, non sei, un espacio amigo coa lectura? Pois, se non existiran as distribuidoras, sería moi complicado que vilas tan pequenas, incluso en algún caso remotas, tuveran esa posibilidade.
Pero creo que Perdona. ou ela nos explicou ben ou ti non entendiches Claro. ben. Non dixo que non tiveran que existir No, as no, Ao no, contrario, no, teñen que digo existir. que eu no era se falaba caso. a Pero nivel quero de ao dicir- mellor do que podía intervir un político. Eu o que quería dicir é que nin creades libros, nin consumides libros, movédelos. Pero é fundamental. É que sin distribuidoras non vamos a Pero ningún sitio. o mover libros, eso, poder chegar a outros puntos onde sí que os consuman. Claro, non consumimos a nivel usuario, pero... Chegar a Verdade Cruz. Claro. Ningún autor vai chegar, ninguna editora, ningún lector. O sea, todo eso. Igual te entendín eu mal, pero como comentabas así, No, ostras, que Pero que era o que te Pero- estaba dicindo. Explicado para la parte de la distribución, por ejemplo, Sí. que decía que la distribución lleva hasta 50%. eso... 50% non é para a distribución. No, aí vai a A Comisión do Libreiro tamén, por E as grandes contas e do transporte. Siempre van un 30 y un 35. Vale, cuando más la distribución es inferior. Pero cuando hablamos de grandes contas, porque de 40 o 45. como mínimo 40%. Más que la distribución queda realmente muy Disminuído. Sí, perdona. Por outro lado, un editor fai unha tirada. Mil libros. En la que venda un exemplar solo, xa está recuperando parte da súa inversión. O sea, nunha distribuidora manda libros e devolve o 50 ou 60%, que está pagando movimentos, envíos, transporte, recepción, que te volta ao proveedor, sin vender nada. O sea, son libros que para nós van directamente a termo. E iso é unha visión que a veces non se ten. Non vendimos e o que, pero todo o movimento que leva os libros non vendidos, para nós son cosas. Cando falamos dos procesos de concentración, tamén nunca nos distribuidoras que fechamos, é porque non dan beneficios. Entón, se fechan, é porque non dan beneficios. Sabe o causa. A distribución necesita concentración para poder ingresar. Para que poida ingresar un libro galego, que nunca veces vai vir de voto 50%, pide un premio Planeta ou hipoteca un libro, para que iso se vende e no cómputo global dos gastos permitan de ser a distribución. Unha distribución galega, e solamente haremos libros galegos en Galicia, é unha ruina. Evidentemente. Nos aportamos unha serie de valores, sí. O sea, nos facemos cousas, por exemplo, como a Zoya, para distribuir as galegas, que si podemos un punto de vista financiero, decimos, este polo, e se aguantan, porque temos unha ideología para manter eso. O libro galego necesita o ritmo, o resto para empezar. Igual que eu recomendo, por exemplo, os editores galegos, cando falamos do escandallo de o que custa facer un libro, se un libro faz noutras linguas, o escandallo baixa, se non ten máis posibilidade de facer un libro, faz un libro infantil, se faz en español, faz en catalán, faz en euskera, tiradas máis universal, os custos baixan, ten máis posibilidades de vender. Eu creo que as editoriais galegas tamén teñen un problema de multicultismo. O sea, todos queremos ser cabeza de razón. Nos, varias veces temos feito alguna proposta de consultar editoriais para facer unha editorial nacional grande e para poder competir. Os editores normalmente son moi minimalistas, cada un debe facer o que lle parece. Entonces, a situación é que hai. Aquí temos, hai dúas editoras que son os grandes no país. Unha é Galaxia, que é unha fundación que vai por súa editorial, e outra é Xerais. Xerais é unha empresa que estuvo en pérdidas hasta o ano pasado. Estuvo en pérdidas xa por algo, sería porque facía demasiados libros, sería porque facía libros que non se vendían, claro, falamos de evitar. Pero eu creo que aí era máis un problema da tirada. Libro que se edita, nós miramos moitos libros que vai Tamén, home, pero bueno. Se hai 8 litros de cada sae non podes tirar 1000 libros. o mellor editar menos e apostar máis por determinados tipos. É que isto non é por donde Unha empeza nin intervención, por donde Laura, acaba. e estamos Pero tendo que acabar. Non é por donde porque empeza e por donde acaba, porque isto é un pescado que move, por exemplo, editoras pequenas. Eu outro día falaba cun editor que publicamos moito e tal, e decía, tío, que mira, as últimas 3 novelas que lin tedes unhas grallas importantes, sodes unha referente, e me decía, pero como vamos a contratar correctoras si temos que sacar 120 libros para o ano que ven? Non sei, era xa a demanda, non? Xa estamos nun
A calidade como que de repente xa non importa. Entón non é onde empeza, porque todos temos que empezar ao mesmo tempo a facer algo, non? E tú me falabas, non? Que o libro galego danos perdas, pero que Arnoia non é a distribuidora a referencia que está neste país. Menos mal que vostedes o compromiso ca lingua galega. E asumides certas perdas porque tedes ese horizonte, non? Pero que eu estou falando de las distribuidoras del futuro, que a xente coa que nos traballamos en Madrid, por exemplo, que es que aí non hai lei con Machado. Primeiro, tú xa si vas a Machado a presentar o teu proxecto editorial, exíxenche mínimo 15 novidades ao ano, senón non te van a distribuir. Punto número 1. Segundo, a nós non nos piden os 50, pídennos os 55 e os 60, vale? Vale. Tercero, as cousas rotas que nos mandan cada mes, caixas e caixas de libros rotos destrozados, as pagamos nós. E eles, si non lles das, eles non van a asumir ni un gasto. E eso es el futuro. Si deixamos as cousas... Evidentemente, por eso son cliente vosa. Pero é que o problema, e falando un pouco do que falaba antes Lucía, de 50 distribuidoras, bueno, é que España, pola súa estructura, sempre unha distribuidora galega vai ter máis consideración co libro galego, pero a desgracia é que teñamos que ter esta consideración sentimental co libro galego e asumir perdas, non? Porque o que temos que partir os editores galegos é eu vou facer un produto de calidade que se venda polo bonito que é, que non o haxa en castelán. Que pasa? Que como eso non hai, moitas editoras dicen, bueno, pois pois como non o hai en castelán, vou empezar a facer en castelán, en catalán e en euskera e non sei que. A nos pasou, non sei, toda a vida con que non quería editar en castelán. Que pasa? Que editamos en galego e veo outra editorial, outras varias, nos plaxearon o que estábamos facendo para sacarlo en castelán, roubaron os dereitos, entón ao final dices, pois a castelán e acabas facendo cousas que xurabas que non ibas facer nunca na vida. Aquí non se trata de decir, es que tú non, se trata de que todos nos sentemos e digamos, tes razón nisto, teño razón nisto, temos todos que... e ao mesmo tempo, porque senón é que a actividade das distribuidoras nos leva a facer o que facemos, e nos facemos o que facemos e iso provoca que a distribuidora corte por outro lado. É un círculo. Obvio. Pero para eso necesitamos a administración, para que nos marque unha folla de ruta e que se poñan uns obxectivos xerais de que queremos conseguir con esta industria editorial e desde a legislación e la guiando. Sí que pode, sí que pode. Porque a legislación solo coíbe do libro, xa solo con iso xa lle deu moita forma á industria editorial, porque senón onde íbamos a estar co do precio fixo do libro, que é legislación, menos mal. É dicir, a legislación necesita regular o mercado, porque senón o mercado solo, que sodes vos e máis eu, nos volvemos locos. Eu non conto, pero me gustaría poder contar en algún futuro. Para eso voto. Aí está. Pois esperemos que así sexa. Disculpade interromper o debate. Non, é que eu me emociono moito. Sí, non, todo se agradece, non? Pasa que temos un programa bastante, non, axustadiño, vamos ter pouco tempo para comer, despois temos que acabar puntuais as 6 pola tarde, etc. Entón, me agradecer as persoas que estiveron na mesa, agradecer as persoas que estiveron no público. Penso que os obxectivos están atinxidos, sabemos máis, isto non, que era a pregunta central que eu colocaba, sabemos máis sobre distribución e como funciona. Penso que en algunhas cousas, diferentes actores, axentes presentes aquí, pois, puntos de encontro, etc. E tamén posicións diferentes lexítimas, porque cada un ocupa, defende, non, pois, a súa visión, os seus intereses. Obviamente, fican fíos soltos, non? Lucía, Roberto, eu estamos aquí anotando, non? Fíos soltos que a nos en realidade tamén nos interesan para futuros encontros, para seguir traballando, etc. Entón, reitero o agradecemento, temos agora un momento de pausa ata as 12:30 e para seguir traballando. Calquera que quiera vir está invitado tamén a vir a Arnoia, por exemplo, para mirar como funcionan as listas realmente unha institución, como se pode fazer a evolución.
para o alumnado pode ser ¿Cómo se llama? Compañera. informativa. Él. Que es de María.